Analizar os fluxos migratorios do século XXI ou coñecer as peculiaridades do pan 100% galego, das pinturas da Catedral de Lugo ou do leite de bovino das explotacións galegas foron algúns dos temas abordados na quinta edición de Divulgaterra, Petiscos de Divulgación Científica. Son 14 investigadores e investigadoras que dan, pois, petiscos, é dicir, a abrir a boca, non? Como que son os petiscos sobre o que les fan e sobre as relacións que poden ter tamén pois, entre materias. Na Casa do Saber levouse a cabo a primeira destas xornadas organizadas polo Campus Terra. Pequenos petiscos para difundir un ano máis a investigación que se está a realizar no campus lucense e achégala a toda a sociedade. Unha forma de dar voz aos investigadores do Campus Terra e facelo dende o noso idioma. A idea de Divulgaterra é difundir a investigación e difundila en galego, é dicir, que o idioma galego é moi válido para a difusión da investigación. O galego é unha seña da nosa identidade e poder, ademais, facer, reseñar, darlle importancia a todos estes traballos científicos desde o punto de vista dunha lingua que nos une, que é o noso buque insignia, e aparte facilita o entendemento, pois mellor aínda, non? Unha oportunidade tamén para todos aqueles que queiran iniciarse na investigación a través da innovación. Oportunidade a que novamente quixo sumarse a Deputación de Lugo. É importante que se faga unha aposta clara por a investigación no eido público, especialmente a través desta colaboración que ten a Deputación de Lugo, como xa ven sendo tradicional, ca Universidade de Santiago de Compostela, pero máis importante que investigar tamén é dar a coñecer os resultados, non? Este novo Divulgaterra repetirá formato vindeiro xoves na Casa do Saber a partir das 7:30 da tarde. As entradas xa están esgotadas, pero poderase seguir en directo a través da canle de YouTube do Campus Terra.